Ola, son Juan Mosquera Mouro, estudante de Xulián Magariños de Negreira, e a semana pasada fixen as probas de selectividade e conseguín acadar un 13,64 de nota final. Nada, que decir, segundo foi un curso estresante, canto menos, para min o salto de primeiro a segundo en canto a dificultade e exixencia foi enorme, pero sí que é verdade que todo se supera e aquí estamos. E nada, tamén quería decir que ao final tamén me gustaría servir a min un pouco de, de imaxe para dar a ver que nas letras hai moitísimo talento. Moitas veces que temos esa idea de que as letras non son máis ca ese 5 que vemos na nota de corte, que ao final as letras son un plan B, pero nada, nas letras é unha rama con moitísimo talento e deberíamos sacalas dese segundo plano e darlles o valor que se merecen. E nada, para o ano miña idea é facer Filoloxía Galega en Santiago de Compostela e con moitas ganas.